O Patrón Maior de Cabo de Cruz solicita a Portos de Galicia que retire da rampla de Ancados un veleiro abandonado que impide a actividade, pero sinala que é unha embarcación en mal estado que está a interferir no labor de profesionais e afeccionados. Hai unhas semanas, os profesionais do mar de Cabo de Cruz e mariñeiros afeccionados non poden usar con normalidade a rampla de Ancados pola presenza dun veleiro abandonado. O Patrón Maior da Confería de Cabo de Cruz, Suso Pérez, vén de denunciar a situación. Pérez sostén que ningunha administración lles comunicou nada con respecto a esta embarcación, pero hai unha semana sí que viron a técnicos da Consellería de Medio Ambiente. Isto parece un vertedoiro, porque levamos aquí 3 meses con este candrai aí, que parece que non teñen pensado sacalo. Apareceu por aquí, amarrarono aquí, e se queda aquí. Ven a xente para faenar, que veñen nas planeadoras, para botar aquí as lanchas ao mar, tanto bateeiros que van a cría, van levar a cría as bateas, pescadores de sétima lista, e como este a marea chea, non poden botar as embarcacións ao mar, e nós, claro, estamos denunciando isto que non lle vemos moito sentido. Xa que os profesionais non saben de onde ven este veleiro nin como chegou a rampla. Estiveron aquí mirando, sacándolle fotos, pero, xa habrá un par de meses, polo menos. E isto sigue aquí, abandonado. Isto, xa sabemos como funciona. Isto pode estar aquí tanto 6 meses como un ano. Entonces, queremos que nos den unha solución a isto. O lugar onde está este veleiro non é o ideal ao molestar as embarcacións que queren ir ao mar, tanto os pescadores profesionais como recreativos. Eu polo mar abaixo porque está furado, o sea, eso está aí, que aquí ya enterrada na área non se move. Con estes temporales estaba aí arrimado, nin se moveu. Entonces, non ten motor, nin ten nada, o sea, non fai vertido ningún, pero, o sea, isto está aquí molestando a todo o mariñeiro que ven para facer os seus traballos no mar. Pensamos que non iba a estar moito tempo aquí, pero isto estírase no tempo e non se ve movimento de portos. Xa hai outros barcos tamén abandonados por aí pola playa, xa levan anos e anos, e a ver se non pasa o mismo con isto. Algo que, afirma, é a súa obrigación. Está clavado aí na área, o sea, podedes enfocalo, vese ben, que iso non se move aí. O sea, é un estorbo para a xente, claro. Ven a cofradía queixarse que non poden facer os seus traballos, vir ca lancha, porque pola parte dali non se pode botar, que é todo pedra. Entonces, queremos tamén que nos dé unha solución Portos de Galicia.